para o mes de outubro para percorrer por moitas comarcas, moitas cidades do noso país, levando ao conxunto da sociedade o grave problema que hai de non tomar en conciencia a situación que acontece co sistema público de pensións, que en todo caso, dende Comisión Susete, non miramos ningún tipo de risco no seu manteñemento si se reforza o compromiso social en torno a seguilo mantendo como público. Os sindicatos entendemos que os fundamentos do sistema público de pensións en España é un sistema axeitado, pero que precisa instrumentos de corrección fundamentalmente no corto e no medio plazo. É necesario viabilizar o sistema e mellorar os seus esquemas de financiación, tamén sacar determinados gastos que non son de pensións que se están cubrindo con cotizacións e manter no noso país ese gran contrato de compromiso interxeneracional, destinar o 15% do PIB do noso país ás pensións, que sería o término medio que se asigna nos países de Europa, e o compromiso que colectivamente o conxunto de forzas sociais, políticas, deberán de artellar, pero tamén hai que decir que a necesidade no corto plazo de revertir presuposto a manter o sistema público de pensións.